En cuanto os sites espaciais da NASA piscan fora do are os telescopios terrestres fican cegos pelo brilo solar, o terceiro objeto interestelar confirmado, 3/diagonal Atlas, avanca velozmente além de Marte a 30 millones de km. Trátase de unha ironía cósmica suprema. Exactamente cuando ese viajante esmeralda e estrano se aproxima máis, as fontes científicas americanas mergulam na escuridao. Somente as naves en órbita marciana, de agencias europeas a chinesas e dos Emirados Árabes Unidos, podem aproveitar a oportunidade e desvendar o que a Terra nao consegue captar, registrando as imagens máis nítidas e dados antes que 3/diagonal Atlas desapareca para sempre. Contudo, a medida que os equipamentos máis avancados do planeta se ajustan sobtensao, o que os observadores do lado de Marte vao descobrir sobre ese corpo que ignora todas as normas dos cometas. O tempo para ese encontro extraterrestre já comecou a correr. No día 3 de outubro de 2025, a configuración geométrica do sistema solar exclui a Terra do espectáculo. En cuanto 3/diagonal Atlas pasa por Marte a apenas 0,2 unidades astronómicas, cerca de 30 millones de km, o Sol se posiciona ben no medio de no seu cometa. Do ponto de vista da Terra, o ángulo de elongacao esa fatia do ceu que separa o Sol de 3/diagonal Atlas en col para menos de 10 grados. Para telescopios baseados no solo, iso representa un obstáculo intransponível. A maioría dos observatorios evita arriscar súas lentes ou sensores cuando o albo cai abaixo de 15º do Sol. No inicio de outubro, a localizacao do cometa entra profundamente nesa zona de risco. Nao por unha ou dúas noites, mas por quase 6 semanas, estendéndose do final de setembro ao comeco de novembro. Marte, por outro lado, está deslocado en súa órbita por máis de 40 grados. O ángulo Sol 3/diagonal Atlas Marte en 3 de outubro é amplo, frecuentemente superior a 50 grados. Iso garante que as naves e equipamentos en Marte tenan unha visao clara e sen obstrucoes, en cuanto todos os solares da Terra sao ofuscados pelo clarao solar. Os números contan a narrativa. No instante da aproximación máxima, a perspectiva da Terra está bloqueada, mas Marte ocupa o melhor lugar na plateia. Cualquier alteracao, erupcao ou irregularidade no comportamento de 3/diagonal Atlas durante esa fase será notada primeiramente ou exclusivamente pelas máquinas que circulam ou rastejan pelo planeta vermelo. Por ese curto intervalo, Marte se transforma no único posto de vigía do sistema solar. Cada hora desperdicada agora significa unha lacuna irrecuperável nos registros. A oportunidade para observar coes do lado de Marte nao se conta en semanas ou días. É que está o de poucas órbitas, o fragmento de tempo antes que o cometa acelere para longe e a geometría mude novamente. Planejadores de misoes, habituados a cronogramas meticulosos de meses a frente, precisan improvisar. Protocolos habituais sao deixados de lado para realinamentos de emergencia. Instrumentos feitos para mapear vales marcianos ou analizar o ar rarefeito sao abruptamente direccionados ao espaco profundo. Linas de dados ajustadas para ciencia rotineira e lentas sao presionadas a gerenciar rajadas de telemetría bruta e imagens preliminares, na esperanza de flagrar cualquier erupcao ou anomalía antes que suma. A urgencia nao dá tregua. Cada sobrevoo, cada transmisao de dados pode ser a derradeira chance de detectar unha novidade ou clarao repentino. Nao a espaco para burocracia ou esitacoes. Tudo hinges na agilidade e adaptabilidade das equipes que controlan esas máquinas remotas. Marte está monitorado por diversas naves espaciais, cada unha optimizada para unha porcao diferente do espectro electromagnético e gerenciada por seu propio time de missao. A Mars Express da Agencia Espacial Europeia e o ExoMars Trace Gas Orbiter reservaran horarios intensivos de observacao para a semana de 3 de outubro. A Mars Express usa a cámara estéreo de alta resolucao e o espectrómetro Omega para obter imagens multiespectrais e examinar asinaturas químicas do visível ao infravermelo. Os espectrómetros Nomad e ACS do Trace Gas Orbiter decompoen a luz do cometa en milares de comprimentos de onda, cacando gases raros e bandas moleculares. Ambas as sondas podense desviar de Marte para seguir o cometa, mas cada ajuste é ponderado contra limites térmicos e de seguranca. Dados preliminares poden surgir en días, mas liberacoes completas ao público geralmente demoran meses, após calibracao e verificacao. A sonda OP dos Emirados Árabes Unidos ofrece unha visao alternativa.
Sua cámara 11 e o espectrómetro ultravioleta da EMU, normalmente dedicados a ciencia atmosférica, podem ser redireccionados para vigiar objetos luminosos no céu marciano. A órbita global e a orientacao flexível da OPE a tornam ideal para imagens de campo amplo e espectros ultravioleta, principalmente se a equipe científica a probar unha operacao de resposta rápida. En eventos pasados de cometas e tempestades solares, a OPE forneceu dados procesados en unha semana, cuando os achados justificaban. O Tianwen-1 da China, con imageadores de alta e media resolucao e espectrómetro mineralógico, podería gerar imagens de contexto e espectros no infravermelo próximo ser realinado. Embora a confirmacao oficial de unha campana para 3/diagonal Atlas esteja pendente, os dados do Tianwen-1 geralmente chegan ao dominio público vía lancamentos curados ou artigos científicos, por veces semanas ou meses após a coleta. O Mars Reconnaissance Orbiter da NASA, equipado coma cámara HiRISE e o espectrómetro CRISM, tem histórico de campanas para cometas e asteroides. O realinamento nominal depende de planos preaprobados e seguran cada nave. O actual shutdown do goberno do SEUA complica o acceso público a novos da embora a MRO posa capturala, as equipes internas proseguen como acompanamento da condica o da nave e das medidas de protecao planetaria. Fora de Marte, a sonda CHUS, da Agencia Espacial Europea, tentará registrar os 3/diagonal Atlas durante súa viaxem de ida en novembro inicial. A configuracao nao é ideal, e os equipamentos llanes, mais e UVS foran projetados para alvos distantes e fracos. Cualquier informacao obtida pela CHUS enfrentará unha fila extensa de transmissao para a Terra, con divulgacao pública prevista apenas no inicio de 2026. Aínda así, algúns espectros ou fotos poderían auxiliar no monitoramento da actividade do cometa en cuanto ele contorna o Sol. Esa rede de observacoes cría unha estrategia en camadas, con cada missao oferecendo unha perspectiva única e faixas espectrais distintas. Algúns achados surgirao en poucos días, en cuanto outros demandarao meses de análise. As liberacoes escalonadas e a colaboracao entre agencias garanten que a narrativa dos 3/diagonal Atlas se revele de forma gradual. Cada conjunto de dados representa unha pista valiosa. 9 minutos. Ese é o tempo de exposicao continua do rover Perseverance ao ceo marciano en 2 de outubro. Cada cuadro capturado pela Mastcam Z a direita carrega o carimbo preciso de horario UTC e metadados integrados, como duracao da exposicao, filtro e orientacao da cámara. A sequencia foi planejada para levantamentos celestes, mas desa vez surge unha marca. Ela atravesa as trilas estelares, semalinamento con satélites conocidos nem como deslocamento lento dos planetas. O proceso inicial envolve calibracao. As imagens brutas pasan por fluxo de procesamento, con correcao de campo plano, subtracao de ruido escuro e ajuste de píxeles defeituosos. Todo artefato, rayo cósmico ou reflexo fantasma precisa ser identificado e descartado. O procedimento de calibracao da Mastcam Z é rotina para a equipe. Compárase o fundo do ceu, verifícase as unidades de irradiancia e alínase os frames. Somente acima marca se destaca. Unha lina tenue e veloz, uniforme en todas as exposicoes. A astrometría entra en Macao. Especialistas extraemos kernels Spice, o kit geométrico da NASA para converter a orientacao do rover en coordenadas celestes. A trayectoria prevista dos 3/diagonal Atlas, calculada pelos efemérides do horizonte da JPL, é sobreposta a pila de imagens. O ángulo e a velocidade da marcas ao avaliados, próximos a 400 arcsegundos, compatíveis como movimento projetado do cometa visto do cratera G0 naquela hora. A direcao está correta, a taxa tamén, mas similaridade nao equivale a proba. Falsos positivos precisan ser excluídos. Rayos cósmicos típicamente causan marcas puntuais en píxeles isolados, nao trilas prolongadas en varios frames. Reflexos internos e ecos se repeten como movimento da cámara, mas esa línea permanece estable. Os procesadores de imagen usan filtros medianos e recorte sigma para eliminar elementos transitorios. Cada posibilidade é cuantificada en fluxo, inspeccionada por Sainais declaroes ou atenuacoes que indicarían fala na cámara ou poeira marciana. A fotometría segue. A lina é sutil, mas constante. Súa intensidade, mensurada ao longo do trajeto,
corresponde a o que uma coma difusa e rápida geraria a distancia de Marte. A curva de luz é estável. Sen picos, sen quedas abruptas. Os analistas confrontan iso con simulacros de surtos cometarios e reflexos solares. Nada fora do común. O teste decisivo é o encaixe. A posica o da lina é graficada contra a efeméride prevista para os 3/diagonal Atlas. Os residuos discrepancias entre o esperado e o observado fican dentro de poucos arcsegundos, ben abaixo da tolerancia de erro. A esa distancia, as evidencias se acumulan, mas a confirmación oficial aínda escapa. O fechamento do goberno do seu a silencia os responsáveis pelos instrumentos da JPL. Súa avaliación está pausada. Analistas independents, como Simeón Smousechem, divulgaran súas conclusiones, mas o proceso de validación aguarda o aval da NASA. Os riscos são elevados. Se esa lina fora auténtica, trátase da primeira detección direta de un objeto interestelar desde a superficie de outro planeta, mas a ciencia exige precisao. Cada etapa calibracao, astrometría, fotometría, triagen de falsos positivos debe resistir a escrutinio até que a equipe da Mastcam Z na Arizona State e na JPL se manifeste. A comunidade científica aprende a respiracao. A lina estala, grabada en 9 minutos de ceu marciano. Se ela se tornará unha detección histórica ou unha licao de cautela, dependerá do que virá a seguir. En 25 de setembro, o Observatorio Amador Isolado na Namibia forneceu o que se revelaría o último retrato nítido dos 3/diagonal Atlas antes que as janelas de observacao da Terra se fechasen. A imagen, obtida sob ceus australes poucas horas antes de o cometa entrar en conjuncao solar, registrou unha coma esmeralda estendéndose por quase 700,000 km, prácticamente o dobro da distancia da Terra á Lúa. O núcleo emitía o brilo verde, tom que o distinguía da maioría dos cometas do sistema solar. A luz solar, pasando por unha nubén de carbono diatómico e outros gases, se espalaba de modo a gerar unha sonar vívida, quase irreal. Mas a forma era aínda máis peculiar, en vez da cauda de poeira alongada típica dos cometas de libros didáticos, os 3/diagonal Atlas exhibían unha anticauda solar, cuna de material direccionada ao Sol, e nao para longe dele. Esa característica, moldada por graos grandes e lentos junto á geometría incomún de súa trayectoria interestelar, confería ao cometa unha apariencia máis semelante ao leque flutuante do que a unha forma clásica. Faixas tenues e arcos máis fracos irradiaban do núcleo, indicando camadas ou fases de ejecao en vez de fluxo continuo impulsionado pelo vento solar. Pilas de imagens subsequents de 27 de setembro e 2 de outubro, embora máis ruidosas e prejudicadas pelo brilo, validaran o modelo. Os contornos da coma mantiverán súa forma, mesmo en cuanto o objeto enfraquecia, opóndose ao borrao e ao alongamento típicos de unha cauda impulsionada por poeira. Cada cuadro adicional solidificaba a impresa o de que iso nao era cometa convencional, mas algo regido por mecanismos distintos, intruso con súa propia dinámica interna. Esas capturas obtidas nos días finais antes da interrupción visual imposta a Terra agora funcionan como referencia para as observacoes que Marte fará enseguida. Os dados de velocidade do 3/diagonal Atlas nao se alineaman en un padrao conocido. Comece pela aceleracao. A maioría dos cometas de longo período entran no sistema solar a 20 ou 30 km por segundo. Este corpo nao desacelera. Ele pasa por Marte a quase 60 km por segundo. E ao atingir o perihelio no final de outubro, as simulacros prevén pico de 68 km por segundo. Esa velocidade supera até os cometas máis rápidos do sistema solar. A órbita é igualmente peculiar. En lugar de unha descida íngreme de ángulo aleatorio, o 3/diagonal Atlas segue de perto a eclíptica. Súa inclinación mal se desvía algúns graus do plano planetario. Para o visitante interestelar genuíno, iso é estatísticamente incomún. Espérase que a maioría vena de órbitas elevadas, nao se infiltre quase despercebida pela rodovía do propio sistema solar. O tamano representa o enigma seguinte. Estimativas iniciais de brilo, combinadas con modelos de coma, sugieren núcleo de pelo menos 5 km de diámetro, tal vez mayor.
Iso o coloca entre os maiores corpos interestelares já detectados, comparável a 2/diagonal Borisov e superando o Oumuamua en escala. Masa coma en si aínda máis desconcertante. Ao invés de unha cauda de poeira clásica se estendendo para longe do Sol, a en velón amplo e estratificado. Estudos de polarizacao indican conchas concéntricas ou arcos. Cada unha refletindo a luz de maneiras sutilmente variadas. Sen cauda filamentosa longa, apenas unha nubén masiva e organizada que desafía a física cometaria padrao. Tanto a polarimetría cuanto as imaxens corroboran a irregularidade. A sonar verde da coma, causada pelo carbono diatómico, destácase, así como súa estabilidade. A pesar do aquecimento solar e de encontró como unha ejecao de masa coronal, súa forma mal se altera. Os valores de velocidade, inclinacao, dimenso ese estrutura da coma forma perfil que nao se encaixa no molde cometario. Para os modeladores dinámicos, cada métrica é novo obstáculo, e o repertorio habitual fornece poucas solucoes. En 25 de setembro, o 3/diagonal Atlas enfrentou teste distinto, unha ejecao de masa coronal arremesada directamente do Sol. Previsores de clima espacial monitoraran a CME en cuanto ela barria o espaco interplanetario, anticipando influxo de partículas carregadas e turbulencia magnética. Para a maioría dos cometas, ese tipo de explosao solar é sinónimo de desorden. A chegada abrupta de plasma energético pode arrancar ións da coma, provocar liberacao gasosa acelerada e moldar caudas novas en poucas horas. Especialistas en laboratorios de plasma e observatorios solares aguardaban unha reacao clásica, unha frente de choque, unha erupcao de gas ionizado, tal vez até unha torcao visível no envelón do cometa. No entanto, o resultado foi discreto a medida que a CME envolvía o 3/diagonal Atlas, telescopios terrestres e instrumentos en Marte registraran as consequencias. En vez de surto dramático ou unha coma remodelada, a estrutura do objeto mal se modificou. O halo verde permaneceu nítido. A anticauda conservou súa forma en cuna, e as camadas externas nao exhibiran expansao repentina ou fragmentacao. As mudancas morfológicas foran mínimas. Sen cauda iónica evidente, sen brilo súbito, nen mesmo unha ondulacao nos arcos estratificados da coma. Para os físicos de plasma, iso representaba o enigma. A previsao incluía maior ionizacao, en velón pinchado ou ao menos indicios de turbulencia magnética gravados na luz do cometa. A falta de reacao intensa levanta interrogacoes sobre a composicao e a estrutura interna do objeto. A coma é excepcionalmente resistente? Ou há algo en súa química que repele os eventos solares? Sen unha cauda iónica clara ou explosao de linas de emissao, as ferramentas diagnósticas habituais falan. Os cientistas agora recorren a instrumentos de plasma en orbitadores de Marte e espectros de alta cadencia en busca de pistas, na esperanza de que, nos dados brutos, as marcas daquela tempestade solar estejam ocultas, prontas para seren reveladas. A órbita do 3/diagonal Atlas nao deixa margen para dúbidas sobre súa procedencia. Seu trajeto atravesa o sistema solar en unha hipérbole, desvinculado e sen retorno, unha asinatura matemática de viajem interestelar. Ese fato por si só o sitúa en compañía seleta, ao lado de apenas dois predecessors, 1/diagonal Oumuamua e 2/diagonal Borisov. Masa con Big Kao sobre súa origen e mero ponto de partida. O verdadeiro dilema reside en como nomealo e guao fieis sao as clasificacoes. Algúns estudiosos optan pelo termo cometa interestelar convencional, aludindo a coma verde, a liberacao gasosa e ao envelón pencamadas. Outros vacilan, destacando a ausencia de cauda de poeira, a cauda anti, a estrutura persistentemente estável e a velocidade elevada, guase mecánica. A controversia vai alén de meras palabras. Ela envolve probas concretas e o padrao rigoroso para afirmar coes extraordinarias. A ciencia progride a través do ceticismo, questionando nao apenas o que se ajusta, mas o que resiste a análise de novos dados. As licoes do 1/diagonal Oumuamua aínda está o frescas. Modelos se multiplicarán. As hipóteses abancarán rápidamente. Mas somente os números sólidos prevalecerán. Para o 3/diagonal Atlas, cada irregularidade, cada sonar incomún, cada camada, cada coma inmóvel debe ser examinada con cuidado, nao divulgada de forma sensacionalista.
A dúvida nao reside en se podería ser algo artificial, mas se alguma observacao obriga esa conclusao. En cuanto iso, a única certeza é súa origen interestelar. Tudo o máis continua como mera suposicao, aguardando o próximo espectro, a próxima imagen, a próxima revelacao. Para que me acompana o desenrolar da saga do 3/Atlas, os instrumentos esenciais sao os fluxos de dados públicos e as análises conducidas pela comunidade. Comece pelos portais de dados das MISOES. O Arquivo de Ciencias Planetarias da ESA, o Centro de Dados Ultravioleta de Marte dos Emirados Árabes Unidos e o site de acceso aberto da MISAO OP2O. Eses sao os pontos iniciais para verificar imagens preliminares, espectros e alertas de eventos. O ExoMars Tracegas Orbiter e a Mars Express disponibilizará os seus resultados iniciais en días ou semanas, geralmente como arquivos FITS de nivel UM ou 2, por veces con JPEGs de cualidade de visualizacao. Para actualizaco es máis ágeis, fóruns de analistas independents, como a lista de emails de planetas menores e o banco de dados de observacoes de cometas, monitora maplons brutos e destacan posíveis anomalías así que surgen. A validacao ocorre en etapas. Ao reportar UM novo rastro ou erupcao, compare a observacao con previsos efemérides do JPL Geraisens ou INCC. Busque deteccoes correspondents en conjuntos de dados sobrepostos, orbitadores de Marte, redes de amadores terrestres, até observatorios solares. Analistas da comunidade frecuentemente divulgan pilas lado a lado, gráficos de fotometría e ajustes de movimento en poucas horas, particularmente cuando os canais oficiais sao atrasados por interrupcoes ou embargos de dados. Para rastrear a morfología a medida que o 3/Atlas se aproxima do perihelio, acompaña a evolucao da estrutura da coma en cada lancamento novo. Fique atento a alteracoes abruptas, camadas, arcos ou brilo na cauda anti que posam indicar actividade recente. A ciencia máis esclarecedora virada comparacao de imagens brutas con carimbos de tempo entre MISOES e comprimentos de onda, en vez de aguardar comunicados de imprensa polidos. Neste instante, a transparencia e a redundancia sao cruciais. Instrumentos múltiplos, equipes autónomas e liberacao aberta de dados cruzao os elementos chave para capturar o que podería escapar despercebido. En 3 de outubro de 2025, o 3/Atlas pasou a apenas 30 miloes de km de Marte, en cuanto observatorios baseados na Terra ficarán cegos debido a conjuncao solar e ao fechamento do goberno dos EUA. Orbitadores de Marte da ESA, DOSO, da China e da NASA tornáranse as únicas testemunas, registrando dados indisponíveis da Terra. Imagens iniciais confirmaran unha coma verde con máis de 700,000 km de extensao e unha velocidade próxima a 60 km por segundo. No entanto, questões fundamentais persisten. A composicao real do 3/Atlas, o motivo para súa coma encamada se a falta de unha cauda de poeira clásica. A pesar de encontró próximo como uma ejecao de masa coronal solar, os efeitos de ionizacao esperados foran mínimos. A medida que equipes internacionais procesan súas descobertas e se preparan para liberacoes escalonadas de dados, moitos aspectos aínda precisan de esclarecimento. A origen interestelar confirmada do 3/Atlas nao é questionada, mas súa esencia desafía os modelos actuais de cometas. Até que novos dados cheguen, a narrativa dese visitante permanece incompleta, recordándonos de que, mesmo con recursos globais, certos enigmas cósmicos perduran. Música,